Estamos vendo xa os primeiros compases deste partido, que prácticamente se interrompe en todas esas xogadas. Xogando agora o Milán, controlando o esférico, primeiros compases deste partido e prácticamente primeiros lanzamentos sobre a porta local. Un balón que atallou o gardameta Garela ante a presencia de Pirdis, o dianteiro centro do Milán. Aí está xogando o Nápoles, non controlou Diego Armando Maradona, recupera o Milán en defensa. E o equipo milanés montando o seu ataque. Atención a Gullit pola dereita. Balón para o Rubio Colombo, triangulando perfectamente o Milán nestes primeiros compases do partido. Aí está o centro de Maldini sen problemas para Garela. Non se atreveu o adestrador local Bianchi a xogar prácticamente con 3 puntas, a pesar dos pedimentos dos propios xogadores. Por lo tanto, solamente Careca e o propio Maradona estarán en punta. Un home como Bagni, habitual centrocampista, estará xogando con número 9, pero realmente no medio do campo. Aí está De Napoli, perfectamente tapado nesa acción polo conxunto do Milán. Aí teñen o número 3, Maldini, o lateral esquerdo do conxunto que adestra Sacchi, Arrigo Sacchi.